Norte de Europa, latitude 59. Un país pequeno, de apenas 1,5 millón de habitantes, pero con algo grande que ofrecer ao mundo. Un dos mellores sistemas educativos da Unión Europea, tendo en conta os resultados da proba PISA da OCDE. Así é Estonia, e até súa capital, Tallinn, viaxou un grupo de docentes galegos co desexo de aprender da experiencia estoniana. Acompáñanos nesta viaxe de descubrimento, reflexión e aprendizaxe. A visita tivo lugar os días 10 e 11 de febreiro de 2025. Participaron docentes do Centro Público Integrado de Covaterreña, Baiona, do CPI Arquitecto Palacios de Panxón, Nigrán, e asesoras do Centro de Formación e Recursos CFR de Vigo. Esta experiencia foi posible grazas á colaboración entre centros educativos e á aposta institucional pola formación continua do profesorado a través do programa Observa Acción da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia e coa cofinanciación do Ministerio de Educación, Formación Profesional e Deportes e a Unión Europea a través de fondos Next Generation. Nada máis entrar, unha primeira diferenza cultural. Todos, alumnado, profesorado e visitantes, deixan o calzado de rúa e calzan zapatillas. Durante 2 días, o grupo galego puido observar clases de matemáticas, bioloxía, educación física, inglés ou música. Pero tamén aulas menos comúns para nós, como a carpintaría ou cociña, e outras tan innovadoras como Building Thinking Class, onde o obxectivo é aprender a pensar. Tivemos a oportunidade de asistir á Building Thinking Class, unha clase na que o obxectivo do docente era lograr que o alumnado aprendese a pensar por si mesmo, empregando para eso pequenos grupos de traballo nos que os estudantes deberían dar resposta a un problema plantexado polo docente, poñendo en común os seus coñecementos e tamén botando man dos recursos tecnolóxicos e bibliográficos que estaban á súa disposición. O que máis me chamou a atención é ver a autonomía que teñen os centros comparados cos centros galegos, tanto no aspecto organizativo como no aspecto pedagóxico, porque entramos en diferentes aulas e, cada profesor tiña unha metodoloxía distinta, unha forma de comunicarse co alumnado distinta, e é interesante un pouco ver como se coordinan ou como non se coordinan os distintos departamentos do centro. Entre clase e clase hai 10 minutos de pausa, sen timbres, sen vixilancia directa, só confianza. O recreo, mesmo con frío, é obrigatoriamente no exterior. Hai diferencias significativas na organización dos horarios. O alumnado máis novo ten xornadas curtas. Os maiores poden chegar ás 35 sesións semanais. Non hai inspeccións frecuentes da administración, prima a autonomía de todos, comezando polo profesorado. As funcións do profesorado estonio son moi diferentes que as que temos en Galicia. É dicir, aquí o profesorado exclusivamente adícase a dar clase, a centrarse no que ten que facer, e coa autonomía e independencia do alumnado consiguen un resultado educativo satisfactorio en todos os aspectos. En todo o país só existen 8 inspectores. A dirección dos centros recae en profesionais da xestión, non necesariamente docentes. O alumnado estoniano destaca pola súa autonomía. E a independencia do alumnado, desde os 12 anos que veñen á escola solos, poden salir cando queiran, poden sacar o seu teléfono móvil para traballar e ir aprendendo a ter xuicio de como se vai usando, poden estar no comedor comendo solos e, sobre todo, eu creo que a palabra autonomía o resume e creo que sería algo desexable que non sei se nos últimos anos estamos infantilizando un pouco o noso alumnado de secundaria. Cada clase ten representantes que forman o Consello do Alumnado, con voz real na vida do centro. A repetición de curso é unha excepción que require a aprobación das familias. Hai profesionais específicos
para facilitar a relación coas familias e para atender á diversidade. Gústanos moito o formato de centro e o formato dos mestres, como a relación, o vínculo que teñen co alumnado, a forma de dicir as cousas, de recibir as cousas. O sistema educativo estoniano non destaca nin polos altos orzamentos nin polas baixas ratios. O que fai diferente é a organización de centros, a estabilidade, o enfoque pedagóxico. Tamén teñen avaliacións externas en terceiro, en sexto e en noveno. Isto permítelles analizar as debilidades e facer reforzos e reorganizar os horarios. A universidade é gratuíta. A biblioteca escolar é tradicional, pero o centro conta con espazos deportivos amplos e dinámicas participativas. O grupo galego reflexionou moito. Que podemos aplicar aquí? Que depende de nós? Que require cambios máis profundos? Xa de volta en Galicia, démonos conta que parte da súa metodoloxía e do seu éxito nós non o podemos implementar, xa que é intrínseco á súa cultura. Mais podemos aproveitar as súas fortalezas para tratar de mellorar a nosa práctica docente. Hai cousas que non se poden reproducir, outras, quizáis sí, pero sobre todo hai unha actitude que se pode cultivar. Observar, preguntar, contrastar. «48 horas intensas nun país descoñecido, pero tamén unha lección de aprendizaxe compartida, de mirada aberta. O sistema estoniano non é perfecto, como tampouco é o noso, pero transmite algo fundamental. Aquí a educación importa, e iso nótase.